23 de abril, día do libro. Hoxe é o día do libro. Estamos a ler este conto. O 23 de abril imos recomendar este libro, Fernando e o oso polar, de Carmen García Iglesias. O libro trata dun oso que está loto e quere volver á súa caseña no polo. E quere que o neno chamado Fernando o leve. Ten que facer esta ruta. Desde Viveiro ir a París. Visitará o Louvre, Disney e Notre Dame, que estaba todo quemado. A continuación, irá a Viena. Logo, a Ámsterdam, donde están os campos de tulipán. Despois, irá a Rovaniemi en Finlandia, donde está a casa de Papá Noel. Por último, chegará a súa casa no Polo Norte. Nós recomendamos este libro porque a nós gustanos moitísimo. É moi gracioso. Aínda que é a partir de 8 anos, nós temos 7 e 8 anos, pero é moi fácil de ler. A min gustoume moito a parte que Fernando meteu o oso no autobús. Podes vivir moitas aventuras. O libro de Fernando e o oso polar, é moi divertido. A min gustoume a parte cando o oso meteuse na bañera. Cando lees, aprendes a usar a imaginación. A min gustoume moito a parte na que o oso acercábase á nevera para enfriarse e refrescarse. Nós lemos moitos, esperemos que vos tamén. Viva os libros!